Buenas, buenas. A ver, que me pedíades no vídeo anterior da pistola das toupas que fixera un para ensinarvos a usala. Estas serían as balas, vale? Son balas prisioneiras, aquí non hai proxectil que sala, simplemente hai unha carga de pólvora. Son as balas que levan pois, as pistolas de aturdir os animais nas matanzas domiciliarias, matadeiros e demais. Co cal teñen un prezo pois, bastante económico. Esa bala, sempre todo co seguro posto, colocaríamola aquí adentro, poñeríamos esta tuerca que fai, digámoslo así, de recámara, e despois, como vos digo, co seguro posto, axustaríamos a pistola para que quedara o máis sensible posible. Neste momento que a pistola está aí, retiraríamos o seguro, e non antes. Sacaríamos toda a terra da toupeira, deixando a toupeira que entrara aire. Retiramos toda a terra e deixamos a galería visible. Introducimos a pistola nesa galería. Neste momento é cando retiramos o seguro e cando a toupa ben, catapum. É unha máquina super efectiva, vale? É unha máquina que, ao final, sabendo usala e se lle colledes o toque, vai vos a dar un resultado extraordinario. Creo que decía o outro día en algún comentario que teño algún xardiñeiro que levou xa varias unidades para colocalas en xardín de clientes e funcionan moi ben e de forma moi sencilla. Aquí o truco está en saber abrir ben a galería, colocar ben a pistola nesa galería da toupa e colocala aquí arriba o máis sensible posible para que ao mínimo golpe salte. Xa sabes, se precisas desfacerte das toupas do teu xardín, aquí na peneira temos a solución e ensinamos a usalas, se non che quedou clara neste vídeo.